sou italiano de nacemento, viví en Italia hasta os 13 anos, e despois, por motivos de traballo dos meus pais, marchei a Barcelona, é ali onde estudiei, a universidade. Di moitos tumbos por España, pero acabei aquí en Vilariño de Conso, ca miña parella, ca Paula, basicamente porque buscábamos un sitio que nos permitira montar pois, esta actividade que temos agora, o das cabras, basicamente por la disponibilidad de terreo. Sou de Madrid, fui maestra durante casi 10 anos hasta que bueno, pues decidimos cambiar de rumbo nosas vidas. Pois dixemos, bueno, pois hai moito monte disponible, nadie o aproveita, pois cas cabras igual nos podemos aproveitar esa oportunidade, non? E foi un poquinho que nos trouxo aquí. O balance dos últimos destes 3 anos, vamos, xa camiño de 4, pois positivo, no sentido de que inda que foi moi difícil, sobre todo, o entrar, é dicir, chegas fora, novo e de fora, sí que hubo un bo recibimento, sobre todo polo tema de ter unha nena, ¿no? Porque aquí hai un problema grande do tema cos nenos para manter o colexio abierto, pero bueno, é normal que ao principio a maioría das fincas son privadas, pois a xente non te coñece, non sabes de como vas ser, pois hai certa reticencia, ¿no? Pero a verdad que agora, despois destes anos, é casi o contrario, é dicir, ofrécenos casi máis fincas das que podemos levar. E tamén para criar a nena nun entorno pues, máis amable e tal. De feito, aquí, co tema dos nenos, sí que temos axudas, o punto de atención á infancia pues, nos vino moi ben, e a nena pudo ir desde o principio.